Boas, hoxe veño a falarvos dun videoxogo, Densha Attack. O Densha Attack é un videoxogo indie feito pola desenvolvedora catalá Undercoders. Som d'Undercoders, l'escola independent de Barcelona que hi ha darrere de Densha Attack. O xogo está ambientado no Xapón e ten unha historia, cun futuro distópico e cousas así. Mas é que a miña historia non me importa. A mí o que me importa é a xogabilidade. Mima, que xogabilidade. O xogo viría sendo unha mistura do Tony Hawk, do Jet Set Radio, só que con trens. Ou seja, tú manexas un tren que vai por diferentes pistas, non? Pola vía, e vas facendo acrobacias, pinchacarneiros, reviravoltas. É unha pasada. Mais se vos teño que ser sinceros, a min o que máis me apaixona deste xogo é a música. Porque conta cunha chea de compositores de renome e entre eles está o meu querido Ti López. Ti López, se non o coñecedes, é un rapaz aquí de Coimbra que fixo, entre moitas outras, a banda sonora do Sonic Manía. Un artista. É un dos meus compositores favoritos. O xogo, infelizmente, non está en galego de Galiza, mas podedes xogalo sen problema en galego do Brasil. Se vos ten boa traza, o xogo vai sair 17 de xuño para a PC e para as consolas actuais. Isto é, Switch 2, PlayStation 5 e Xbox Series X e Series S. Non sei facer un S cos dedos. E se queredes un petisquiño do xogo, xa está disponível a demo en todas esas plataformas. E non me pagan por falar ben do xogo. É simplemente que é o meu tipo de xogo. Mais sí que é certo que me deron un código para poder xogalo antes que a ninguén.